A Deputación de Pontevedra modernizará o Palacete das Mendoza. A sede de Turismo Rías Baixas converterase nunha instalación de referencia. A Deputación investirá 350.000 euros para o desenvolvemento de 2 proxectos. O primeiro deles, cunha financiación de 50.000 euros, mellorará a accesibilidade do Palacete. Por fin, todo o que este pazo, este espacio de Turismo Rías Baixas vai a ser accesible. E, polo tanto, as persoas con dificultades de mobilidade van a poder acceder ao hall do Palacete pola entrada principal ao lado das escaleiras onde se vai a instalar un elevador exterior que as levará directamente a esta zona central do recinto. O segundo proxecto converterá a sede de Turismo Rías Baixas no primeiro punto onde se porá en marcha o programa Tourist Inside. O noso obxectivo é converter esta sede turística da Deputación de Pontevedra nun espacio intelixente dende diferentes puntos de vista. Experiencial, aquí a xente, cando chegue, vai a vivir experiencias. Tamén dende o punto de vista da xestión e, por suposto, da inclusión, non? De que todas as persoas teñan capacidade para chegarse aos recursos turísticos que ten a provincia de Pontevedra. O Tourist Inside mellorará por completo a sede de Turismo Rías Baixas, pero tamén a súa xestión, xa que terá unha importante oferta para que os visitantes se somerxan nas Rías Baixas. Isto vaise convertir nun grande espacio digital, innovador, moderno, onde a xente vai a ver a visitarnos non soamente para recibir información, senón tamén para desfrutar dos valores do noso destino, para coñecer a historia de dúas grandes mulleres, polo tanto tamén un espacio igualitario onde as irmáns Mendoza van a ocupar un importante lugar de protagonismo, non? O prazo de execución de ambas obras é de 3 meses. A intervención non afectará ao funcionamento da sede de Turismo Rías Baixas.